O presidente da Ruta do Viño Rías Baixas destacou esta mañá que máis de 1.500 persoas desfrutaron das actividades programadas por esta asociación no 2016. Agora, para seguir nesta senda, traen un novo programa de actividades cheo de contidos e novidades. 16 fue un buen año para el enoturismo Rías Baixas. Las cifras de visitantes siguen creciendo y además siguen creciendo en turismo próximo, turismo nacional y también en turismo extranjero. Cada vez son más los turistas, los grupos de gente de fuera de España que nos viene a visitar y, por lo tanto, bueno, pues yo creo que los datos son buenos. Neste 2017 estas actividades e as súas principais novidades pasarán por unha ruta moi especial, pola Ruta das Estrelas. Una jornada nocturna en una visita en una bodega socia de la ruta, en que los participantes podrán visitar esa bodega por la noche y después ver una visualización de estrellas. Estamos todavía cerrando el tema de la localización, pero es una de las actividades novedosas previstas para este año. Ademais, neste ano tamén contarán como novidade coa maxia de Pedro Volta, o humor de Kiko Cadaval e eventos accesibles para persoas con discapacidade. Organizaremos una jornada para la Asociación de Personas Sordas de Santiago de Compostela, una cata asignada. Seguimos apostando por el tema de la accesibilidad y también realizaremos un taller de memoria sensorial para una asociación de personas con parálisis cerebral. O fin que buscan todas estas actividades é chegar ao enoturismo a unha variedade moi ampla de público, a chegar a cultura do viño a xente de todas as clases e idades, unha actividade que se converte nunha promoción directa dos viños da denominación de orixe.